Aínda quedan uns días para pensar e repensar o voto, pero xa son moitos os que adiantaron a súa xornada de reflexión e xa deixaron os deberes feitos antes do domingo. Son os cidadáns que votan por correo en previsión de que non poidan acudir ás urnas en persoa ou por simple comodidade. Xusto nesas fechas estamos fora, estamos de viaxe. E a ver se agora conseguimos votar. Eu xa sabía que se podía, pero bueno, nunca tuve necesidade de facelo, entonces nunca recorrín a isto. Nada, porque en plan, hoxe nos vamos de viaxe e entón domingo non vou estar, entón quería exercer o meu dereito ao voto estes días. Entón, pois por eso decidí impedir o voto por correo. E pois un pouco por comodidade, por non ter que estar aguardando o día tal e por si me movía un posible puente. E entonces pois por poder non perder esta oportunidade. Emitir o voto desta maneira, para os reacios, hai que dicir que é moi doado. Explicarme máis ou menos, en plan, están as papeletas e logo tamén che dan un papel co censo no que estás, que o tens que meter no sobre, porque senón non conta o voto, entón, pois é iso que está dentro. É como se o fixeras na túa casa, pero metendo papel do censo. A mí, ademais, funcionoume moi ben, a pesar dos días de Semana Santa e a pesar de todo tal, non tive que facer ninguna espera, funcionoume perfectamente. A oficina da Rúa do Franco en Santiago estaba tranquila, pero non así noutros puntos de España. Correos tivo que ampliar o prazo por dúas veces. Do mércores, finalmente, poderase votar este venres ata as 2 da tarde, despois de extender o horario do xoves ás 12 da noite.